O BNG vai a por todas nas eleccións xerais do vindeiro 23 de xullo. Que o mellor para que Galiza avance, para que Pontevedra avance, é que teñamos un grupo galego forte da man do BNG coas mans libres para poder defender os intereses do noso país. Somos a garantía de que vamos a romper con ese guión que discrimina a Galiza, que vamos poñer no centro do debate político a xenda galega e que imos ser capaces de impulsar cambios que melloren a vida das persoas no noso país. Para poñer a xenda galega no centro do debate, asegurou Pontón, é necesario que o BNG conte cun grupo propio no Congreso e deste xeito dar un novo pulo ao traballo realizado na última legislatura polo nacionalista Néstor Rego. Un deputado do BNG foi máis útil para Galiza que os 23 restantes en mans de forzas estatais. Un só deputado do BNG conseguiu, cando era determinante, poder introducir na xenda do Estado temas que son claves para o noso país. Aquí temos unha historia que se repite, e a historia desa procesión de caladiños do Partido Popular e do Partido Socialista, que votan unha cousa en Galiza e a contraria en Madrid. Hoxe a voceira nacional do BNG participou na presentación das candidaturas para o Congreso dos Deputados e o Senado pola provincia de Pontevedra. No caso da Cámara Baixa, a lista está encabezada pola concelleira pontevedresa Carme da Silva. Cos vimos da ilusión, da confianza, da coherencia, son cos que imos construir no Congreso un grupo galego forte. Un grupo galego que atenda ás necesidades reais que ten Galiza, necesidades que son sempre esquecidas polos partidos centralistas. Ter un transporte ferroviario de proximidade, rexenerar as rías e espazos de litoral, rematar a circunvalación de Pontevedra ou realizar unha transición enerxética xusta son, segundo da Silva, outras cuestións nas que o peso do BNG no Congreso sería clave. Grazas ao traballo do único deputado do BNG, conseguimos que miles de galegos e galegas cada día teñan unha rebaixa do 50% na P9. Un grupo galego forte en Madrid é a única garantía de que esa AP9, que quedou paralizada a transferencia nesta legislatura, que se paralizou a transferencia nesta legislatura, sexa realmente unha AP9 galega e libre de peaxe para todos os galegos e galegas. Pontón tamén asegurou que os votos do BNG servirán para evitar un goberno do Estado entre a dereita e a ultradereita.